A Deputación de Pontevedra e Unicef Galicia renovan o seu convenio de colaboración. Tras a crise do coronavirus empeorou aínda máis a situación sanitaria de países como Senegal. Por iso, a institución provincial destinará 15.000 euros en frear a transmisión do COVID entre os nenos e nenas deste país africano. Se os países avanzados foran intelixentes, investirían moitísimo. Por qué? Porque é unha pandemia global e o que acontece hoxe nun lugar do mundo chega a todo o planeta. Para min non é o máis importante é que temos a obriga de salvaguardar a saúde de todos os seres humanos, moi particularmente as nenas e os nenos que son o futuro, que son o presente, que é unha obriga ética. O acordo asinado esta mañá está dirixido á compra de material de protección. Ademais, esta organización mercará tamén tanques de auga, co obxectivo de que toda a cidadanía dispoña de auga limpa para a súa hixiene persoal. Neste contexto, a cooperación ao desenvolvemento ten un papel clave como catalizador de respostas globais e multisectoriais e que cheguen á poboación que máis o necesita. Este convenio entre a Deputación de Pontevedra e Unicef Galicia está enmarcado dentro da Axenda 2030.